No soño dos ollos é o título da última obra poética publicada polo escritor Xosé Lois García. Presentarás este Benres no Auditorio Municipal de Chantada ás 8 da tarde. Membros da editorial Fervenza estarán neste acto no que tamén se falará doutras dúas obras do escritor de Podente, a recentemente presentada obra teatral O Proceso a Lucía Fidalgo e a inédita Autododemo e da Viñateira. O alcalde de Chantada, Manuel Varela, e a ilustradora María Guerrero, xunto ao prologuista Hitor Picallo, completarán a mesa de presentación na que non faltará o propio autor. Para o evento contarán coa actuación musical dos parentes de Sober. Lembren, o ben resasoito da tarde no auditorio poderán coñecer o último da creación lírica de Xoselois García.